ao noso país, Grecia. No noso idioma, que é o griego, benvidos ao noso país, escríbese así, e léese Kalos Estatetinforamos. Estamos moi contentos de termos aquí en Grecia. Imos contarvos cousas do noso país que nos parecen interesantes. Vós vindes de aquí, de Suiza, e agora atopámonos aquí, en Grecia. Grecia é un país da Unión Europea. Está situada entre Europa, Asia e África. Atenas é a capital de Grecia. Atenas é a cidade máis poboada do país. Comparte fronteiras terrestres. Albania ao noroeste. República de Macedonia e Bulgaria ao norte. E Turquía ao este. Está bañada polos seguintes mares: Mar Egeo ao este, Mar Jónico ao oeste e o Mar Mediterráneo ao sur. Meus compañeiros Lucas, Raúl, Ivana e Moiseu imos vos falar dos personaxes máis relevantes. Os gregos que legaron unha brillante cultura. Se lles considera o país da filosofía e os primeiros científicos. Concederon gran importancia á educación. En filosofía sobresale Sócrates. Sócrates é un dos filósofos máis importantes de Grecia. É unha frase moi famosa de Sócrates é: "Yo solo sé que no sé nada". Outro filósofo importante é Platón. De tanta frase que ten, nós elegimos este. El máis importante e principal de un negocio público é a buena educación de la juventud. E por último, temos a Aristóteles. Unha frase que me gustou moito de Aristóteles é: "El sabio no dice nunca todo lo que pienso, pero siempre pienso todo lo que dice". Entre os matemáticos lle sacaron Pitágoras, Tales de Mileto, Euclides. En medicina destaca Hipócrates. O seu nome completo é Hipócrates de Cos. Foi médico da antiga Grecia. É unha das figuras máis destacadas da historia da medicina e moitos autores refírense a él como o pai da medicina.
que é un piña grego. A Lechina, que é un viño branco. Teñen unha gran variedade de viños de boa calidade grazas aos boas temperaturas mediterráneas. O Rapi, como San Xerenís, tamén teñen bons cafés e boas cervezas de máis quimitos que sería como aquí a Estría Galicia. A bandeira está composta por 9 franxas horizontais de cor azul e branca que se alternan. No ángulo superior á esquerda sitúase un cuadrado azul cunha cruz branca que é o símbolo da Igrexa Ortodoxa Santiago. O escudo é un cadrado de cor azul intenso, cunha cruz no centro. Está rodeado de 2 ramas de loureiro. Agora, ides escoitar o noso himno. Grazas pola vosa visita. Ben, un aplauso.